e veño co invento do enxugador automático. O que consiste este invento é en que os tacos de billar, cando temos que darle ao shift, isto o fai de forma automática. Isto divide en dos compartimentos, o traseiro ten o motor máis o que é o shift. A parte dianteira ten unhas rampas laterais e unha superior, e logo a inferior é a que consta tamén dun caxetín para recoller o shift, de tal forma que cando a metas, cae dentro. Son Pablo do Barro e José María de Castro. Este é o sistema hand tracking. Controla o ordenador coa man, simplemente facendo así que ter un guante posto. Este sistema xa está inventado noutras veces, pero os sistemas profesionais valen varios miles de euros, incluso poden chegar a valer 100.000 euros. O que usa isto é este guante. Este guante aquí ten dous puntos, ten 1 e 2. Con 2 puntos, desde abaixo e 3 con máis xirada, é moi simple. Pero se, por exemplo, no guante incluímos unha rede de puntos toda, e aquí metemos máis intensidade nos LEDs, que é con máis forza, a cámara infravermella máis precisa. Con isto poderíase facer teclados virtuais e traducción da linguaxe de signos dos sordos. Se a cada número de puntos que se ven desde abaixo e atribuímos unha letra. Detector de metais para forno microondas. Entón o que fixemos foi facer unha caixa de madeira e poñer uns relés RED, que son relés que detectan os magnetismos. Entón facer unha simulación, así unha especie de simulación. E o que fixemos foi facer un circuito en paralelo cun cableado hasta os relés. Acabado nunha pila de botón e nun LED. Entón, ao pasar a un imán, encendese o LED e avísanos de que está pasando un imán. E, bueno, a simulación sería así, fixemos nunha especie de culler para simular un metal envolto en papel de aluminio. Entón, ao pasar o que serían os imáns que van aquí dentro, encéndese o LED. Fixemos un proxecto chamado Waterland. Todo empezou porque desde tempos ancestrais o home necesita da pesca para vivir. Para isto buscou a maior comodidade posible unha serie de avances. Ao principio o que facían era deixar os aparellos durante a noite no mar, pero claro, tiña o inconveniente de que pola mañá era moi difícil atopar os aparellos. Para isto inventouse a boia. A miúdo, os sistemas para conectala son bastante complicados. Por iso, gracias á capacidade conductora da auga e a este sistema de radiofrecuencia, inventamos esta boia que seguramente será utilizada por todas aquelas persoas que dependan da pesca para a súa supervivencia.